Las oficinas del parlamentario que el Partido Popular abrirá en toda España permitirán a los ciudadanos trasladar sus demandas a los diputados y senadores en Madrid y a los diputados autonómicos en Santiago. En Ourense serán un total de 5. Hoy se estrenaba la de la ciudad, ubicada en la misma sede del Partido Popular. Está previsto la apertura de otras 4 en O Barco, Carballiño, Ribadavia y Verín. E hoxe toca empezar na provincia de Ourense a comprometer esa iniciativa. Tan só os 5 días de aprobarse o novo regulamento do Partido Popular de España, queremos vir a Ourense e comprometer ese compromiso, esa determinación de escoitar as críticas, as aportacións, as inquedanzas, o que lle preocupa, en definitiva, aos cidadáns que queren que saiga reflexado no debate das cámaras. Los parlamentarios tendrán que cumplir unas fechas y unos horarios. El objetivo del Partido Popular es conocer de primera mano los problemas de los ciudadanos. E o horario que van a estar os parlamentarios nas Cortes Xerais será todos os luns pola tarde, desde as 5 ás 8 da tarde como mínimo. É evidente que se hai máis xente poderán estar máis tempo. Por tanto, horario dos parlamentarios en Madrid será todos os luns de 5 a 8 da tarde e o horario dos parlamentarios autonómicos será todos os xoves de 5 a 8 da tarde. Creo que eso é como se concretan as cousas, como se falan, como se propoñen, e quero invitar a partir do luns próximo a calquera cidadán que queira acudir a falar cun diputado ou cun senador, cunha senadora, cun diputado, que o poida facer, que o poida facer nesta sede mesma. El AVE también salió a relucir en la presentación de la oficina. El diputado en el Congreso, Celso Delgado Arce, aludió a la negativa del presidente de la Xunta a la creación de una comisión de seguimiento de las infraestructuras gallegas. É o que o señor Touriño negaba esa comisión deliberadamente, porque o señor Touriño está ás ordes de Madalena Álvarez e polo tanto non tiña ningún propósito de comprometerse con Galicia. E igual que negou en Galicia no debate parlamentario do Parlamento Galego a comisión de seguimento, o negou o pasado mércores en Madrid. Non houbo sorpresas.